Quero fundar unha nova filosofía que teña o rigor das matemáticas. Eliminarei todo que non sexa absolutamente evidente ou que me provoque a máis mínima dúbida. A miña dúbida será metódica, un camiño para topar a verdade. Comezarei por dubidar dos sentidos que xa me enganaron antes, que me di que non o volverán facer. A miña dúbida será metódica, un camiño para topar a verdade. Os soños ás veces parecen tan reais que non podo distinguir a vixilia do soño. Por iso me pregunto se puidera ser que non fose todo máis que un soño. A miña dúbida será metódica, un camiño para topar a verdade. Formularei unha hipótese máis radical aínda: a existencia dun Deus enganador, ou se preferides un xenio maligno que teña o poder de enganarme ata nas cousas que me parecen máis verdadeiras. A miña dúbida xa é universal e abrangue todos os campos, pero decatime de que mentres quería pensar que todo era falso, necesariamente precisábase que eu, que eu pensaba, fose algunha cousa. E así atopei a primeira verdade. Eu penso, logo existo, cogito ergo sum. A miña